Lucris, empresa familiar de artículos de pesca con más de 50 años de experiencia en el sector. Cucharillas para la pesca deportiva. Lucris. Riverfly. Distribución de materiales y equipamiento de pesca a mosca. Calidad, precio y óptimo servicio de entrega. Riverfly, el sentido de la pesca a mosca. Carretes Holgo para la pesca de salmón a mosca. Carrete en aluminio anodizado con las mayores características mecánicas en el mercado. Eje de titanio, rodamiento antirreverse y 2 rodamientos. Carrete Holgo, hecho en Asturias. Entre Cañas, tu revista de pesca. Entre Cañas, un punto de unión entre pescadores y amantes de la naturaleza. Mago Pesca Deportiva. Enchantada. Todo lo que necesitas para la pesca. Armería Pesca Deportiva Mago. Torno Roll. Para todo tipo de montajes de pesca. Rol inoxidable y rol de aluminio. Rol, la perfección de un torno. Casa de Cacheiro en el corazón de Galicia. Destino sostenible. Turismo comprometido. Sencillez y calidad. Casa de Cacheiro, Silleda. Cucharillas Edu. Empresa 100% galega. Cucharillas Edu. Tan nosas como a gaita. Armería Estradense. Amplia gama de productos especializados en pesca del salmón y trucha. Sidrería La Mina, a Pontenova. Gastronomía gallega y asturiana en la Sidrería La Mina. Sidrería La Mina, a Pontenova. Draga Leralta Rods. Artículos de pesca. Cañas de pesca montadas en España y personalizadas. En Monterroso, Pazo de Ludeiro. Un lugar ideal para descansar. Con locales para comer, celebraciones y fiestas. Pazo de Ludeiro, Monterroso. Apartamentos turísticos La Estación y complejo rural a Casa Nova. Una manera diferente de ver el turismo de interior en contacto con la naturaleza. A Casa Nova y La Estación en A Pontenova. Restaurante Sidrería Casa Ricardo. Cornellana, Asturias. Cocina tradicional asturiana. Casa Ricardo en Cornellana, Asturias. El sabor de los pescadores del Narcea. Maxia Rods. Maxia es algo más que una marca. Es una forma de entender la pesca a mosca. Maxia es la magia de la búsqueda de la perfección.
Un ano máis, a Nove Televisión está no concurso internacional do salmón do Ulla. Os acoutados de Ximonde, Sinde, Pontevea e Santeles, con medio cento de canas, buscarán o salmo salar nestes 2 días de concurso. Unha edición que ten un novo aliciente para os pescadores, porque en paralelo ao concurso do salmón do Ulla, disputarase o concurso de troita e reo. O día, como podedes ver, está desapacible. Non fai moito caían unhas pingueiras, agora parece que parou un pouco, pero o verdadeiro problema é o río, que está fora de nai. E con este caudal de auga, a opinión mayoritaria dos pescadores é que vai ser moi difícil capturar un salmón. Hoxe, en a Nove Televisión, vivan connosco a emoción do concurso internacional do salmón do Ulla. Primeiras varadas, acaba de dar comezo o concurso.
Ramiro, mirei fai un pouco que tes aí un asubío no bolsillo. Móstramos. Sí, sí, mira, Cantos anos ten ese asubío? moitos. Máis de 35. Máis de 35 Máis de 35 anos. anos, sí. O sea, xa que É sempre o mismo, é sempre o mesmo. Sempre o mesmo. O inicio e a finalización do concurso internacional de Ulla Sí, sí. sempre foi con este asubío. É os cambios de turno. E os cambios de turno, claro. Os cambios de turno. Que antes non había os cambios de turno, estou falando de antes do 90, do 95 para atrás, do 2000 para atrás non había os cambios de turno porque non había tantos pescadores. Pero depois, cando se colleron máis salmóns, houve que facer turnos, que non se podían pescar todos ao mesmo tempo. Co fácil que extradiar unha cousa tan pequena, pero ti tes eso como un tesouro. Teño guardado sempre no mesmo sitio para a mesma cousa. Non o uso máis que este diario. É como o inicio da temporada e a finalización, isto é algo que tes que quitar como dunha urna e volvelo a meter. Sí, sí. Ali guardadillo, todo o resto do ano. Onte collino e fui a buscar onde o teño guardado e volvo así. Como outras cousas que teño guardadas así, de antes. Ti ahora xa estás jubilado, porque estiveche cantos anos sí, facendo isto? 32 anos. 32. Sí. Levo 3 xa jubilado, se fixe 68. Estás estupendo. Isto veño porque me piden, pues, como colaboración, como os conozo estas xentes, máis ou menos, e non me dá traballo máis, encontrome con amigos. E a ti gusta, che. Sí, moito, sí. Que estás aquí entre amigos de... Parece que non te queres desvincular, ainda que estés xubilado, de vivir este ambiente. Sí. É unha alegría. A ver, é unha alegría que non te rechacen a máis que te respeten algo. Desde logo que sí. Sí. E o río que ven desmadrado? Demasiada agua. Según o que din os que entenden máis, moita agua. Demasiada agua. De feito, os postos que hai aí para arriba non se dá entrado neles. Está pasada agua para arriba dos postos de pesca. Bueno, este ano, o incluir tamén no concurso o reo e a troita, xa hai capturas, polo menos. Polo menos hai 2 reos. Un de 1,2 kg e outro anda no kilo tamén. Polo menos é unha alegría, que xa non vamos de vacío. Como decía aquí o presidente, xa temos a quen darlle o trofeo. Mira, xa foron moitos anos que non houve nada, moitos. Entre o 90 e pico e o 2000, moi poucos se colleron, algunha vez que outros, non había nada. Xogaban as cartas. Viñan e xogaban xuntábanse para os amigos para verse. As cartas e comer e pasar o rato de na mesa. Pasar o rato ben. Jesús Carbia Louzao, o gran almirante do Ulla. Nunca falta o taco de Louzao aquí. Oxe que tiñas para ir pescar, pero preferiche quedar aquí a ver cos amigos e picar un cos amigos sempre, que pola mañán aquí a primeira hora, sempre que te reúnes con todos, que conocemos de moitos anos, E non pode faltar esta reunión, o sea que hoxe decidiche non ir pescar, que tampouco estaba o río moi ben, verdad? É maravilla. É maravilla verme cos compañeiros de sempre. Ademais, os pescadores do salmón normalmente é boa xente todos, Sí, eu tamén penso que sí. Sí, porque para ser pescador de salmón hai que ter unha paciencia enorme, porque non pescas, non é como digas, tú estás sempre con unha, pero o salmón mío bates unha temporada inteira, sin coller o salmón, a máis sigues. Sí. Sigues. Tanto é así que a día 10 ainda non se colleu ningún salmón. Non se colleu salmón. Ningún río galego. Nada, pero a xente sigue porfiando. Sigue porfiando. E ti vas mañán a pescar, almirante? Mañán vou a pescar aquí Simonde pola mañán a primeira hora, de 8 a 10:30. Esa ilusión de pescar un salmón. Bueno, pois sí, ilusión non nos falta, Qué bonito. Nunca perde ilusión, como cando era novo. Este home é unha maravilla. Que bagua, que os pescadores de hoxe en día, a xente nova, non teña eses recordos de aqueles anos de esplendor, verdad? Bueno, si non teño porque non viviron aquelo de que había abundancia de salmón. Que se miraban a saltar da auga. Vían os saltar en todos lados, ademais era fácil, chegaba ao río e casi era seguro que collía salmón.
Se non era a mosca, era a cucharilla. Sempre tiñas un salmón ganchado. E que che parece que agora puxeran tamén no concurso a pesca de troita e reo? Bueno, pois ben. Pois se non unha cousa, pois que haxa outra, que polo menos pescar algo, non? participar en algo. Que non queden Parece que anima un pouco que haxa algo de captura, non? Exactamente. Se non hai salmón, que non queden os trofeos esos desiertos, que haxa alguén que o leve. Exactamente. Pois nada, vamos a seguir picando un poquinho deste chorizo tan rico e un pouco de viño aquí co almirante. Vamos alá, a ver que sale de aquí. A ver. Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Buah! Como xa dixemos, as condicións do río non son nada boas. Polo tanto, aquí en Santeles vemos que hai moi poucas posturas e aínda non vemos ningún pescador. Estamos no coto de Ximonde, a media quenda xa da tarde con Salva Ortega. O salmón sigue sin saír, Salva. Hola, moi boas tardes. Pois sí, o que o salmón sigue sin saír, creemos, ou personalmente creo que vai tardar en salir. O río está altísimo, está turbinando moito, de color sí que ven en un color estupendo para pescar, pero o condicionante é iso, que o río estar tan alto, en Ximonde apenas hai puestos disponibles para pescar, e os poucos que hai pois non son moi bons ou non va a favorecer moito a pesca, e no resto dos cotos pois moitísimo menos. Por exemplo, a Xinde prácticamente non foi ningún pescador, en Pontevea e Santeles hubo algún, pero, bueno, románticos que teñen ganas de pescar, e quizás xa máis pensando pois en pescar algunha troita que en algún salmón, pola opción de poder levarse algún trofeo, claro. Se houbera algún salmón, onde pensas que podería estar? Eu creo que se hai algún estará aquí en Ximonde e seguramente no Pollo do Bote é unha das opcións boas. A zona de Venezuela tamén é unha opción moi boa. Debería estar aí, pero tamén é o que máis se pescou durante todo o día, xente a cucharilla, a cebo e incluso algún tamén a rapala por aí intentando dunha maneira e doutra, pero nadie veu nada. Polo menos este ano temos a ventaxa de que tamén se vai a premiar o reo e a troita. Sí, bueno, é un aliciente para eso, para manter a xente con un pouquiño máis de ganas. Ademais, a pesar de que eu non era moi partidario de que se incluíra eso, teño que reconocer que este ano si é beneficioso, claro, porque tal como está o río, a mitad da xente pois xa non se quedaría a pescar. Iríase para a casa. Bueno, pola mañá xa hubo algunhas capturas interesantes de algún peixe bo, como ribeiro, bueno, algún outro pescador, que pescaron unhas troitas moi bonitas. A ver que vai a pasar hoxe, o que queda de xornada, e mañán. Un poco vergonzosa, pero aquí la dirección, bueno, Asturias é moi unida. Alba é un pescador asturiano e un dos habituales cada ano no concurso do salmón do Ulla. Alba, aínda que o río non está moi para pescar, ti xa fixeche a túa manga algún lance, que tal? Muy bien, bueno, no hay salmón, el río está impescable, pero hay que venir porque es la mejor tierra del mundo. ¿Qué quieres que te diga? Esto es increíble, la gente, la forma, nada más que por ver a los amigos que tengo aquí es increíble.
y bueno, pues habrá que seguir funcionando y viniendo a Simonde y a los cotos que hay aquí. Ojalá esta administración con el tiempo, lo mismo la asturiana que la gallega, que la cántabra, que los vascos, que la española, sepan apreciar el movimiento, la forma y la fuerza que tiene el río, que hasta ahora están despreciando a los pescadores y a lo que tienen, el potencial que tienen económico aquí y el potencial social y natural que existe dentro de la zona. Entonces, solo pedir de que siga abierto Simonde, que la sociedad no se canse, porque solamente lo que hacen es darles para atrás, y que esto pueda volver a resurgir de alguna manera. Yo creo que todos estos expertos en biología y en temas de naturaleza y ecologistas y toda esta gente que está en contra de los pescadores de caña y de cebo y de cucharilla y de mosca, al parecer somos los culpables de la falta de salmón, sean capaces, ya que no son capaces porque deben ser muy ignorantes, no toman ejemplo de otros países como Islandia, Noruega o demás, de poder hacer el potencial al río que se necesita. Si aquí este río de Simonde diese 6.300 salmones como el Huerranga en Islandia, pues lógicamente pues aquí igual se crearían 3.500 puestos de trabajo tranquilamente en la estrada y en la zona. Pero bueno, como no es así y no lo miran de esa forma, no importan los pescadores, no importa el río, pues así nos va, ¿no? Esperemos que por lo menos no nos cierren lo poco que nos queda, porque claro, hoy estuvimos echando el cebo a los penedos, como decís los galegos. Pero bueno, es igual, estamos aquí, hay un ambiente fenomenal, una gente fenomenal, y es lo máis importante, estar aquí e seguir viniendo para que non se acabe. Alba, para a xente que non é pescadora ou non é habitual a pesca ou os concursos de pesca, que supón a visita de tanta xente a un concurso como este, aínda sabendo que é moi difícil a captura do salmón? Que supón para o medio rural estas visitas de tanta xente? Hombre, yo creo que é bastante importante, ¿no? Porque nosotros venimos y no venimos un día, venimos 3 días como mínimo. Tenemos que dormir, tenemos que comer, tenemos que cenar, tenemos que, en fin, y eso hay un potencial económico bastante fuerte, ¿no? No todo son las Canarias, ni Marbella, ni Ibiza. Hay otras zonas de España que, al igual que el resto, tienen que potenciar el tema turístico, pues aquí deberían de potenciarlo. ¿Y aquí qué tenemos? Tenemos verde, unos carballos o robles, como decimos en Asturias, acojonantes. Esto es una auténtica maravilla de la naturaleza y un río espectacular. Mientras que la política que existe hoy día no cambie el sistema y siga dando y financiando a todos estos ecologistas que solamente van por el dinero, o sea, no, es que no hacen nada, yo no los veo que vengan a limpiar el río ni que potencien ningún tema. Entonces, solamente es un tema económico, ¿vale? 5 millones de euros, joder, darles 5 millones de euros a las sociedades que hay en el río Ulla, a los que hay en el Sella, a los que hay en el Narcea, y que potencien el tema, crearíamos unos puestos de trabajo en condiciones, porque tendríamos aquí una serie de gente y demás. ¿Qué va a pasar? Que la administración o los propios guardias de la conserjería y de la Xunta no se están dando cuenta que en el momento que no haya pescadores no hay que guardar nada. Y si no hay que guardar nada, ¿qué va a pasar con ellos? Que van a ir para casa. Si van para casa, va a haber trabajo. Eso es lo importante. A ver, que viva la fiesta en Simonde, y yo mientras que haya fiesta en Simonde voy a seguir viniendo, aunque no haya salmón. Vai a iniciar a segunda quenda da tarde. Como foi o día hoxe, José Manuel? Moi mal, o río bastante alto, medio turbio, bueno, pesca nada. Tes aínda a ilusión de poder pescar un salmón? Imos pescar agora a última jornada, a ver se hai picada. Se non hai picada, pois iremos para casa, mañá empezaremos outra. Algúnha troita e reo xa se pescou? Sí, pescouse, sí, pero bueno, non, eso non é casualidade. Onde pescas mañá?
Mañán pesco en Sinde, Santeles e Pontevea. E acabaría o día, se non hai máis, pois non... Imos a disfrutar polo menos de ter esa posibilidade de pescar, e de compartir cos amigos, non? Compartir cos amigos e comer ben aquí un bo churrasco e punto. Finalizamos o primeiro día do concurso internacional do salmón do Ulla. Tal e como se agardaba, non hai captura de salmóns, pero sí pescáronse 5 troitas e 2 reos, sendo un deles de gran tamaño, case 50 centímetros. Os pescadores que pescaron hoxe en Simonde mañán pescarán en acoutados inferiores, e os que hoxe pescaron en acoutados inferiores mañá pescarán aquí en Simonde. A ver que tal será o día. Comeza o segundo día de competición. Estamos nun dos refuxios de Sinde. O río hoxe leva as mesmas condicións ca onte, moitísima agua. Imos ver como se comporta hoxe o salmón. Estamos con José Ramón Loureiro, no segundo día do concurso. Que tal, como foi o día onte? Bueno, como hoxe parecido. Un mar de auga, está bastante complicado para pescar. Altísimo, hoxe vai máis claro, pero bueno, altísimo. Con unha cantidad excesiva de agua. Estuveche pescando con culleriña. Sí, con cullerilla. Este posto é maravilloso. Sí. Por lo menos, ainda que non se pesque, disfrutar. A verdade é que sí. O Carballo é un dos mellores sitios de Sinde, do que era Sinde. Porque ti xa viviches os tempos no que Sinde era coller salmóns. Cando a presa estaba ben, cando paraban os salmóns aquí, pero bueno, agora, con ese socavón, aquí prácticamente non para nada. E agora onde te vas a poñer? Vou a correr un puesto máis para baixo, hacia a playa.
corte medieval inicia o couto de Pontevea. Cumpríronse os pronósticos. Non hai pesca de salmón, pero sí de troita e reo. Imos á entrega de premios. Señor alcalde, autoridades, señor presidente da Sociedade Río Ulla, pescadores, damas e cabaleiros, boas tardes. Benvidos á entrega de premios do concurso internacional do Salmón do Ulla. Como todos vostedes saben, a gran novidade desta edición o concurso con reo e troita. Lamentablemente non houbo ningunha captura de salmón, polo tanto, imos a facer entrega dos premios aos gañadores deste concurso. A peza de maior tamaño e segundo clasificado con un reo de 1 kg 146 gramos é para Julio Garabal. O primeiro clasificado con 3 pezas é José Ángel Janeiro. A Sociedade Deportiva Río Ulla quere destacar e recoñecer o traballo que realizan persoas, institucións, organismos, etc., que se teñan distinguido na defensa dos ecosistemas e dos valores da pesca. A distinción deste ano recíbea Pepe Casal. Era boa. Aquí unhas palapiñas para eles. Presencia especial de mi hijo y su pareja, pues deciros que a lo largo de mi vida deportiva he ganado así muchas cosas, incluso una medalla olímpica en Pekín, pero me hace mucha más ilusión este reconocimiento que os agradezco en el alma, a los directivos, a los que habéis tomado la decisión y a todos los pescadores que estáis aquí. Y da ánimos para seguir luchando y seguir peleando para que lo que tenemos por lo menos se conserve. Muchas gracias. Gracias. Ay. Mil gracias, de verdad. De verdad, gracias. Manuel San Martín. Bueno, pois, sobre todo, moitísimas gracias a todos os que concursades ano tras ano neste concurso que, como xa dixen na prensa en varios sitios, é un concurso para románticos e para enamorados do río, porque realmente salmóns non hai. Como vos comentou antes Sara, este ano pedimos a modificación para poder pescar reo e troita e polo menos temos algo que enseñar e uns trofeos para dar, porque estamos quedando desertos todos os anos. Bueno, aínda que non había nada recollido nas bases, porque non nos acordou de poñelo, a pesca, teóricamente, é do que extrae do río. Eu estuve reunido aquí cos pescadores todos que realizaron algunha captura, fixenlle unha proposta e aceptarna todos dicindo que lle parecía moi ben. Entón,
que sepades que esta pesca vai toda para a residencia de ancianos da Estrada. Un aplauso, un aplauso. Para finalizar este acto, ten a palabra Gonzalo Louzán. Agradecer a directiva, non solamente ao presidente de toda a directiva da Sociedade de Caza Pesca Riulla, que lle fan este pórtico de entrada ao que é este mes do salmón, este fin de semana anterior, que nada máis e nada menos que cumpliron 49 edicións con ese concurso internacional que fan que a Festa do Salmón sexa ese escaparate turístico e ese escaparate tamén de románticos, como decía Manuel San Martín, de amantes do río, de amantes da pesca, de amantes da natureza que ano tras ano veñen hasta a Estrada a disfrutar non solamente de buscar a pesca do salmón, sino tamén, eu creo que foi con gran acerto que puderamos darlle un incentivo aos pescadores e que puderamos disfrutar un pouco máis de todo o que nos ofrece o río Ulla. E así foi no cal estas exemplares que para calquer pescador o que quere ir a pescar e que houbera capturas como foron estas, entendemos que son troitas porque hasta os propios pescadores non sabían se eran reos ou troitas, pero que abramos esta posibilidade de que este concurso internacional sigue sendo un concurso internacional que poidamos acoller non solamente aos galegos que teñen como referente a Estrada por ser o concello bañado con máis kilómetros de río Ulla, por ser un dos referentes da pesca do salmón, por ser a 51 xa edición das Festa do Salmón que vamos a ter o fin de semana que ven e que estades todos, por suposto, convidadísimos a que disfrutedes dun dos grandes emblemas que temos, que é esta festa de interese turístico nacional, que é a festa de todos vós e sobre todo dos pescadores, dos que disfrutades do río, dos que disfrutades do salmón e do que disfrutades da pesca. Xa, como decíamos, quería agradecer a Sociedade de Caza e Pesca Río Ulla, que son os que organizan e lle dan sentido a esta celebración con este concurso, pero tamén quero dedicarlle, porque compartimos aí poucos días, cos amigos, cos xa xemelgos, cos que comparten esta ambición polo salmón e polo río, que é ese Cita Pontenova, está aí o amigo Taracho, cal lles pido un gran aplauso. Contarvos un pouquiño que ao chegar aquí recordaba precisamente hai un ano que falábamos de que precisamente o Cita Pontenova quería entregarlle o máximo recoñecemento á Sociedade de Caza e Pesca Río Ulla. Xa o traballaron con un ano de antelación, nos convidaron aos estradenses e tuven a honra como alcalde da Estrada a acompañarvos no día grande da vosa festa, a acompañar tamén a unha directiva que fan como a vosa, que son apaixoados de entregar o seu tempo en favor de que siga funcionando a pesca, de que siga habendo exemplares nos ríos e de coidar o medio ambiente e de coidar os pescadores, que é tan importante. Eu agradeço personalmente, ademais que viñeras, que ese hermanamento que temos entre a Pontenova, co ben que nos tratástedes e a Estrada, que sigamos podendo, con isto que nos une, que é o salmón, que é a pesca dos ríos, que é o medio ambiente e que son as sociedades de caza e pesca, que podamos seguir simplificando con estes exemplos que o gran trofeo é que siga o medio ambiente equilibrado e que siga habendo capturas nos cales o cuidado, que eu creo que o mellor a xente dos ríos son os propios pescadores, porque son os que queren cuidar que o río estea en perfectas condicións para a práctica deste deporte. Por lo tanto, agradecidos pola vosa parte, aquí no medio da xente da Estrada e de outros pescadores, agradecidos porque recoñeceredes o traballo da Sociedade de Caza e Pesca Río Ulla como unha das importantes de Galicia e de España na función da pesca, como un dos grandes referentes, e eu quero chegar a gracias personalmente xunto coa Sociedade de Caza e Pesca de que te acordaras da Estrada e que seguiremos visitando a Pontenova porque son un gran referente para a pesca do salmón. Así que moitísimas grazas, a seguir disfrutando, como dixo San Martín, do que é esta fin do concurso e de que o ano que ven celebramos a 50 edición, por lo tanto prometemos que sexa moi especial. Moitísimas grazas.
Música